Comisións Obreiras deféndese das acusacións que o pasado venres lanzou contra eles o sindicato CIGA pola situación de Tennessee Proboté. Vergonza debería sentir Rosa Buín, a súa presidenta do comité, polas súas malas artes e continuas provocacións, mentiras, difamacións, incitación ao acoso das compañeiras que non fan o que elas queren para buscar o seu propio interese. O enfrontamento entre ambas plataformas sindicais xira ao redor das ofertas de última hora pola conserveira. Hai tres sobre a mesa: Canet Ferrero Inversiones, Rías Baixas e Tomás Guillén. Segundo comisións, delas tan só a última é válida e garante o futuro da fábrica. Contempla unha profunda remodelación e unha profunda modernización da fábrica, algo que é vital. Algo que si queremos ter algo máis que só sea presente unha empresa para 1 ou 2 anos. Unha posta en marcha paulatina na que as traballadoras irán entrando de forma escalonada unha vez se vaya modernizando a fábrica. Este posicionamento non gustou ao sindicato CIGA. O venres defenderon que as alegacións de comisión son únicamente tecnicismos que van contra as dúas ofertas que máis emprego garantirían, case a totalidade dos postos de traballo. Pero segundo comisións, estas propostas non buscan xerar unha actividade de calidade, nin teñen plan de futuro para a conserveira. Non cumple co plan de liquidación aprobado no xulgado. Son ofertas que están presentadas fora de plazo, son ofertas que non cumplen o mínimo exixible e, por outro lado, con condicionantes que contradín este plan. Sin invertir na reforma da fábrica, traballando produtos de baixo coste, que o único xeito de sacalas adiante é que os traballadores e as traballadoras estén nunhas condicións precarias. Ese é o modelo que plantexa a proposta que defenden estes sinvergüenzas e impresentables da CIGA. Comisións Obreiras explicou tamén que a súa postura foi avaliada o sábado na Asamblea dos Traballadores afiliados ao seu sindicato, que aseguran son a maioría da fábrica. Hoxe anunciaron que están estudando denunciar a CIGA. As mentiras teñen as pernas moi cortas. Vamos a estudiar con nosos servicios xurídicos a presentación dunha querella contra a CIGA por falsedade de documento público e difamacións. Na rolda do venres, a CIGA tamén anunciou que levarán aos tribunais tanto a alegación de Comisións Obreiras como a administración concursal. Tamén todas aquelas posturas que consideren que atentan contra a defensa dos empregos.